Onte facíase viral nas redes sociais a denuncia dunha nai que relataba a discriminación que sufrira a súa filla ao xogar o fútbol, simplemente por ser unha nena. Lamentable o que vivimos ca nosa filla de 5 anos. O ano pasado, os nenos dun equipo de fútbol da mesma liga negáronse a darlle a man por ser nena. Este ano, 2 nenos dese mesmo equipo dedicáronse a burlarse da súa altura, tocándolle a cabeza, baixándose para medirlle a perna. Un co outro rían mentres facían isto. Só llo fixeron a ela, a única nena do equipo. Que triste que o ano pasado tivera que ter unha conversa sobre machismo cunha nena de 5 anos porque se preguntaba: por que os meus compañeiros lles deron a man e a min non? Ese mesmo club de fútbol, o de Rois, lanzaba un comunicado en apoio á súa xogadora. Lamentaban o ocorrido e dicían textualmente que por desgrazas veces este tipo de situacións escapan do control das entidades deportivas. Pola súa banda, o equipo contrario, o Cordeiro Club de Fútbol, tamén lanzaba un comunicado no que negaban que se producira ningún tipo de comportamento inadecuado nin se observara ningún acto ofensivo. E condenaban calquera tipo de violencia ou burla e lamentaban que a xogadora se sentise molesta en algún momento. Incomodidade que agardamos non teña que volver a producirse e que nos quede claro dunha vez por todas que o fútbol non ten xénero. Pois Alba denunciou en redes sociais que a súa meniña de tan só 5 anos recibiu esos comentarios machistas por parte de 2 nenos do seu equipo, 2 nenos que estaban xogando fútbol con ela. 2 nenos da súa propia idade, 5 anos estamos falando. Así que queremos falar con esta nai, con Alba García. Alba, moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, Alba, a verdade é que ti estabas ali no campo de fútbol e ti viches como eses nenos estaban burlando de alguna maneira da túa filla, non? Sí, completamente. O sea, eu teño claro que o comportamento non era o adecuado. Hai máis persoas que sí que tamén o viron, pero, aquí o importante que creo que estamos un poquito desbordados, que para nós, ao final, o obxectivo era que se deran conta de que estas cousas non podían suceder, que non era a primeira nin a segunda vez que a miña filla tiña que vivir unha situación semellante, e que dende os outros clubs que suceden estas cousas que por favor dixeran que evidentemente iban tomar medidas de alguma maneira, ainda que sea unha simple conversación. Entón intentouse por privado falar con eles, explicarlle que unha nena manifestaba sentirse incómoda por estes feitos. O que fixeron foi justamente invalidar unhas emocións que estaba manifestando unha nena. Non sei en que momento se invalida unhas emocións dunha nena de 5 anos que te está manifestando con palabras, sentirse incómoda. Claro, Alba, é precisamente o que pedides, non? Que gústame aclarar este punto porque efectivamente a túa filla ten 5 anos, é dicir, xoga con outros nenos e nenas de 5 aniños, e vos o que pedides é falar precisamente con eses nenos para dicirlles por este camiño non, porque teñen 5 anos e hai que dicirles que non se pode actuar desa maneira, non? Pedides máis alá diso. Claro, eu como nai son a primeira que unha vez que salen pola porta os nenos hai veces que fan comportamentos que nin sequera ven na casa, pero claro, dentro do club as persoas adultas que ti intentes por privado falar desto e dicir, mira, cuidado, porque outra vez non dixemos nada cando foi o da man, simplemente o traballei eu coa miña filla este concepto de que ela ten que saber como reaccionar, se ela fixo positivo e ainda darlle a man, que non ten nada que ver o que faga a outra persona, que ela fixo positiva non pasa nada, se a outra persona non quere. Pero, claro, calas unha, calas dúas, ao final, cando vivimos esta vez e a nena saleu dicindo iso, é triste, consideramos necesario dentro do equipo e simplemente facerlles chegar a información. Fíxose de maneira privada e a súa reacción foi completamente o contrario, tamén de maneira privada, dixeron que eran chorradas e outras cousas así, e ainda por encima, pois iso, que saquen un comunicado negando o que hai, cando está claro que o hai, porque hai probas, pareceume aínda moito peor, porque era tan fácil como decir, pois non fomos conscientes desta situación, pero se a nena se sinteu en algún momento ofendida, sentímolo. Non é o mismo que decir, negamos tajantemente que isto sucedera, porque que sí que sucedeu, o sea, a propia nena xo está dicindo. Entón, oxalá, de verdad que estamos moi saturados, unha nena de 5 anos, Alba, temos que remarcar isto. Sí, estes nenos tiñan 6 e 7, o sea, unha niño máis que ela, porque ela é de primeiro ano, estes creo que eran de segundo, pero ao final é unha nena de 5 anos que se sabe expresar e que sabe o que está sentindo, que ela non vai mentir porque non hai necesidade, eu estaba o vendo tamén. Entón, oxalá que isto sirva porque me chegaron moitísimas noticias de outras persoas que o viviran cas súas fillas tamén,
Entonces vexo esa necesidade de volver a manter esta conversación desde os clubs, desde as casas e incluso dende a federación volver a moverse, porque creo que está sucedendo moito máis do que parece. Claro, Alba, é que estamos falando de nenos moi cativiños, moi pequenos, é completamente innecesario, como ti dis, que ti como nai teñas que ter unha conversa en unha, dúas ou ata en 3 ocasións coa túa nena tan pequena sobre que esas condutas son malas e sobre o que é o machismo, cando eles deberían de estar disfrutando do fútbol e, dende logo, non burlándose de ninguén, sexa neno ou nena. De todos os xeitos, Alba, pois aquí nos damosche voz nun medio máis para, bueno, pois para contar a túa historia e, por suposto, pedindo tamén dende Hora Galega que se rematen estas condutas canto antes. Agradecerche estar hoxe connosco, vale, no programa. Vale, moitas gracias. Un bico ben grande. Cando son as 9:20, temos que falar tamén de xogadoras de fútbol que hoxe son adultas, Rocío, pero que pasaron por situacións semellantes cando eran cativas, Home, claro que sí, imos a coñecer a un auténtico equipazo de mulleres como é o clube de fútbol sala As Meigas de Ames. Antonio, ti estás con elas e hoxe nós tamén queremos coñecer o seu parecer. Pois si, estamos xusto antes dun adestramento do Meigas da segunda división de fútbol sala, todo un equipazo, estamos coas capitás, pero estades vendo a todo o equipo, As capitás son Male e Yaiza. Vou preguntar antes de nada, sabedes toda esta historia, estivemos escoitando, non sei se vos, cando erades máis pequenas, tivestes algunha experiencia deste tipo, xogastes mixto tamén con rapaces, non? Sí, a verdade é que sí, o noso equipo era feminino, pero xogábamos sempre contra rapaces, e a verdade é que sí que vivíamos experiencias como esta, e a verdade é que, como ben día Mai, é lamentable que aínda hoxe en día siga pasando estas cousas. Cando eras pequena, falamos de burlas, falamos de outros rapaces que vos dicían cousas, Sí, cando gañábamos, os rapaces tamén negábanse a darnos a man, chamábamos marimachos, nenos, que por xogar ao fútbol non éramos nenas, que non podíamos xogar con muñecas, cousas moi machistas que, home, é triste que aínda hoxe en día siga pasando. Yaiza, tamén sufriches algo así cando eras máis nova? Sí, quizáis non tanto a nivel de insultos e demais, pero, bueno, sí que veías pois esa separación, esa disgregación, non? Eu, no meu caso, os meus primeiros anos xoguei con nenos, era eu a única nena. Bueno, pois ao final eu tiña que ir cambiada da casa porque non tiña vestiario, tiña que marchar sin ducharme porque non tiña a posibilidade de ter un vestiario. Entón, bueno, sí que é verdade que pois escoitabas algún insulto incluso desde as gradas a nivel de pais, que quizáis é o máis triste. A nivel de compañeiros non tanto directamente como no caso de Male, pero bueno, ese tipo de segregacións sí que as vivín en primeira persoa. E como vedes o futuro? Crees que se están dando pasos cara adiante ou queda aínda moito por facer? Sí, a ver, sí que creo que se están dando pasos, creo que temos maior apoio institucional, pese a que queda moitísimo por facer. A nivel de ese tipo de machismo, bueno, sí que é verdad que se deron pasos cara adiante, pero ao final, bueno, creo que partimos dunha sociedade na que, por desgraza, bueno, sempre se veu o fútbol e sempre se asociou como a un deporte masculino. Bueno, creo que aínda queda moito por diante para cambiar esa visión. Quedamos en tempo, non sei se moi brevemente que lle dirías a esta rapaza ou a rapazas que queren xogar ao fútbol e que isto fai que quizáis abandonen? Pois que non deixe de xogar polo que digan os demais, nin os padres contrarios, nin os rivais, que ao final se ela quere xogar que o ten que facer e disfrutar, que é para iso. Pois moitísimas grazas, Male e Yaiza. Deixámosla aquí, elas teñen que adestrar, segunda división femenina. Moitísimas grazas, Devolvemos conexión.